Empecé. Pois o meu irmán deume a unha cámara de fotos. Empecé a traballar coa imaxe, a entender o que pasaba ali, a sentirme cómoda coa imaxe. Empezou. É un proceso que non sabes como empeza. De repente estás no proceso e non podes parar. ¿Sientes que a arte che ate por completo? Creo que a arte nos da algo que non podemos comunicar coas palabras e que temos que utilizar a arte para comunicalo. Eu creo que axuda para ocupar ese vacío de comunicación a arte. É como entendo a arte. Para mí a arte ten que comunicar algo, transmitir algo. E que cal é a túa idea de transmitir á sociedade? Cal é a miña idea transmitida á sociedade? Que eles teñen que aprender a ter decisións por eles mesmos. É o que intento facer coa arte, é transmitir sensacións de que eles ten que crer nas súas propias sensacións para saber cal é o significado da obra. Pois moitas gracias. Bueno, Que aspiras en o futuro? Que aspiro a seguir vivindo e facendo o que me gusta e transmitindo as cousas. Sei que é o que aspiro. O que vaña a vir, non o sei.